eu penso que todo mundo que fai deporte ten a mesma rollo, que é a movida mental. A min está moi ben, porque físicamente sí que é certo que te sinteste mellor, a roupa sentete mellor, pero realmente o rollo do coco. No, totalmente. Moitas veces vou ao gimnasio e penso a cantas destas personas están acá porque lles acaban de romper o corazón. É verdade. Sabes? Que, como que é algo que penso todo o rato, Sí. como facer deporte como unha argamasa para empastar o corazón. É subir a tua autoestima, é máis eso que outra cousa, non é só de que as camisetas che queden ben. Estar sabes? buenorra, basicamente. Entendo que buenorra. para ligar tamén. Sí, Es que sobre os todo- que ao xinasio, porque eu son de correr polo monte e vai jabalí, correr, non, un pouco camiñar, un pouco máis de exterior, quero dicir. Pero tamén se usa moito o gimnasio para coñecer xente, non? Eu traballo na miña casa, non vou ao E gimnasio. para o ego, non? O típico que está, ou a Sí. típica que está máis no espello. espello que facendo E hai peña que se vai facer vídeos solo para colgar en Instagram, creo, sí, xinasio. E hai tipos que fan unha pesa e pasean o resto da tarde polo Sí, porque hai xente que bota Claro, unha eu son- hora inteira paseando, solo paseando. Pois eu son máis Deso. todos os que van gimnasio quería os ver a unha aldea poñéndose en forma. Na aldea, sí. Pues vamos a ver entonces, experiencia. Bueno, experiencia, un ano de experiencia. Un ano, moi ben. Un ano debe ser un ano, correcto. E nivel, Nivel iniciación intermedio. iniciación ou intermedio? Bueno, iniciación. Iniciación, moi ben, iniciación. E tipo de training, soft ou hard? Hard, sempre. Hard. Podes poñer soft, non metes pinta de hard. Soft. E slowly ou intensity pi? Disculpe? Com? Disculpe? Slowly ou intensity pi? Intensity fitting. Slowly mellor, slowly. Slowly. Slowly, pois poñer. Daquella Vamos de slowly. pouco a pouco, e despois xa vamos vendo, eh? Perfecto. Moi bien. Trouxeche playeros? Sí, troujen los Pois playeros. prepárate que vas correr. ¡Estoy ya entrenador! ¡Vamos! ¡Eso! ¿Qué es ir a las Olimpiadas? ¡Vamos! ¡Ahí! ¡Un poco más! ¡Vale! ¡Hasta ahí! ¡Tempo! 3,87. Olvídate. Mal. Hay que baixar de 4. Venga, vamos a empezar outro rejo. Ahora no alto. Vamos. Podo comer algo? Sí, viña, se baixar de 4, regalo unha mandarina. Vamos. Flexiona. Espalda recta, espalda. A espalda recta, eso es. Dalle brío. Brío, eso es. Espalda recta. Abaixo, apa. Muy bien. Eso es. Eso. Cuidado, mantén a espalda recta. Eso es. Ahí, flexión. Que giro corto, deixo ir. Ajá. Vamos ¡epa! ¡Arriba! ¡Epa! ¡Venga arriba! ¡Está aquí pichón ahí, me cago en la vida! ¡Vamos para arriba! ¡Espera, hombre! ¿A cambiar los tractores? Podemos cambiar la mañá, por favor? Vamos mañana, hai que apañar ervas, hai que sulfatar a viña, hai que chatear nos tercos, hai que sacar os tercos da corte. Que vamos facer? Dic para que viñeche aquí, rascar a caralla. Hai que traballar. Eu pensaba que viña a entrenar. Tamén, claro, a entrenar. Tamén vas a entrenar, sí, señor. Pois veña, vamos parar porque te vexo que non estás ben. Por mañá se sigue. Quero te ver aquí a primeira hora da mañá, fresco como a lechuga. E agora te trae un bocadillo de tortilla. No, para ti no, que engordas. Para mí. Para ti teño aquí zanorias. Ese.